Don Luís Quinteiro Fiuza é o bispo da diocese de Tui Vigo. É natural da Vila de Cruces, terras polas que andou alancando no seu tempo ese personaxe literario que hoxe é tan celebrado, que é o Balbino, da novela de don Xosé Neira Vilas, como un amigo de don Luís e meu. Vostede, que é un fervoado admirador do autor das Memorias do Neno Labrego, ten dito algunha vez que tamén se sente un pouco Balbino. Como é iso? Bueno, é unha historia pois moi íntima miña, non? Eu teño algunha vez non tanto expresado esta historia, senón a miña identificación con Balbino, non? Eu son Balbino, un ninguén, non? Dice o libro Memoria do Neno Labrego ao comezo, non? E logo despois hai unha explicación moi elemental, é dicir, eu descubrí Memorias do Neno Labrego cando tiña 12, 13 anos, e foi unha revelación para min, porque ademais resulta que a lingua que utiliza Balbino, que é a galega, pero a lingua galega ten en cada zona ten unha, sobre todo antes, tiña unhas expresións que a cada zona pois atinguíanlle pois unhas determinadas maneiras de falar, expresións, e a zona donde idealmente naceu e veu Balbino é a zona miña. Entón eu sentín de rapaz pequeno que a miña lingua, a que eu falaba, que os espacios que eu habitei, que eu tiña na miña memoria de neno, eran os mesmos de Balbino, e Balbino para min era un heroe, claro. E iso foi moi bonito. E pregúntolle, quedaran aínda moitos balbinos en Galicia? Pois eu creo que sí, pero con todo ese mundo real que se mantén na nosa cabeza para sempre, mentres teñamos memoria, entendo que xa non está hoxe accesible aos nenos que nacen. Sí, porque o certo é que a xente abandonou o agro, hai grandes concentracións humanas nas vilas e nas cidades, e iso levou tamén unha perda de idiosincrasia, hai unha vida estándar, unha comunicación estándar. Os medios de comunicación incidiron, hai que dicilo que para mal tamén, en moito, non? Polo tanto, a mentalidade dun neno e unha nena hoxe non é a do Balbino, que chegaba a facer reflexións filosóficas. E logo hai toda unha vida, uns modos. Os nenos antes na aldea, pois íbamos nacendo a vida entre as actividades das nosas casas, non? Entón, pois, todo o que tiña que ver, pois, ca agricultura, co cultivo das nosas terras, todo o que tiña que ver, pois, cos animais, todo isto, era unha cousa que nós vivíamos día a día, non? Por exemplo, eu recordo que de Memorias do Neno Labrego, eu donde realmente me sentín reflexado foi na lingua, pero non solamente na lingua, senón aquela lingua que servía para expresar as experiencias dun neno que vivía na miña mesma maneira de vivir. O sea, que iba cas vacas, que corría entre o millo, que se agachaba entre o millo, que iba ao monte, que no monte pois se deitaba e sentía que todo o mundo lle andaba alrededor. É dicir, esas experiencias que Balbino vivía eran as que eu vivía. O sea, no fondo Balbino era outro rapaz como a min, era meu amigo. Balbino era un neno que podía o mañán encontrar e que tiña as mesmas experiencias da vida que tiña eu. E que se facía as mesmas preguntas, e que facía as mesmas reflexións que eu como neno facía alrededor das mesmas cousas que facíamos todos. E pese a que hai unha perda de valores hoxe, que se reflite na maneira de ser, nesa perda de idiosincrasia, eu teño escoitado dicir a vostede algo que sempre me chamou a atención, pero que estou completamente de acordo, e é que Ourense é un mundo a parte. Vostede coñeceu moito Ourense. Explíquenos por que é un mundo a parte. Bueno, eu fun xa con 50 e algo de anos para Ourense, dende Santiago, onde vivín primeiro como cura, como seminarista antes, e logo como bispo auxiliar. E fume a Ourense despois.
E a verdade é que Ourense estaba no miño imaginario personal como unha terra moi de referencia, o Ribeiro, todas aquelas referencias que na miña terra das Cruces pois eran fortes e moi vivas. Pero entrar naquel mundo foi para min toda unha novedade. E entón aquel mundo deixou unha pegada na miña vida para sempre. Podemos logo dicir que as tradicións, a lingua e a cultura forman parte dunha sociedade que é certo, envellecida, pero aínda resistente ao influxo de manifestacións culturais foráneas, non? Entendo que absolutamente. É dicir, eu entendo que o problema vai ser cando eu son unha persoa que creo moito na importancia do medio ambiente na persoa. A persoa ten unhas dimensións íntimas, interiores, pero a persoa socializa o seu mundo cos demais e, sobre todo, a persoa ten un campo de expresión que se expresa no entorno, no medio. A natureza forma parte esencial da persoa, non? Entón, eso ten unha marca na nosa vida que cando desaparece esa natureza, ese medio ambiente que está en torno a nós e cambia, eso fai que a nosa vida sexa distinta. Non é o mesmo unha persoa que sale á rúa e que se encontra cos outros cada día e que se encontra con eles pois como un fenómeno normal de cada día, que unha persoa que permanece na súa casa pois centrada na televisión ou nos artellos artiluxos que haxa de tipo de comunicación, pero que sale para fora, sale nun coche, o máis dille hasta logo, dentro do coche, pero que non hai unha comunicación, nin se vai á casa dos demais. É toda unha maneira nova de vivir a vida distinta, completamente distinta a como nós cando éramos nenos ou xente nova vivimos, non? Nas súas respostas sempre hai esas referencias que son abondosas, nas conversas teño comprobado, a antropoloxía cultural e os rasgos que a definen. Entón, a pregunta que lle quería facer é, daquela, como cree vostede que sente a xerarquía eclesiástica, e os gregos en particular, a presencia desa cultura? Eu creo que é moi forte, moi forte. É dicir, a pesar do que se diga, das persoas que eu coñezo na sociedade, e que coñezo algunhas, e sobre todo pois os gregos están moi metidos na antropoloxía do noso povo, moi metidos. Porque coñecen as cousas íntimas das familias e os usos. Penso que os gregos siguen sendo os grandes conocedores do noso povo. Eu preguntolle, fixenlle esa pregunta un pouco aposta, porque teño aquí un texto que é de 1976 dunha das sesións do Concilio Pastoral Galego. En concreto, é o apartado 11, parágrafo 7º, que di que a vontade do Concilio é que nas igrexas das cidades se chegue a celebrar polo menos unha misa en galego nos días festivos, e o mesmo se diga dos demais sacramentos. E naquelas bisbarras nas que o galego é a única lingua, teñen de se achegar a facer en galego todas as celebracións. Isto é o que digo ese apartado. Entón, a pregunta que eu lle fago é, avanzamos dende entón na liturxia en galego ou estamos estancados? Eu entendo que avanzamos moito, sí. E sobre de todo, avanzamos Nesto hai que ser realistas. Eu creo que avanzamos moito, o sea, isto non solamente é unha apreciación, senón que é unha realidade, eso está claro. O problema eu vexo dende a miña persoa, e falando con persoas de outras nacionalidades, que tamén culturalmente non tiveron unha expresión normal como a nosa lingua
tampouco tivo en treitos moi importantes, longuísimos da nosa historia. O problema é cando un de neno aprende a falar con Deus noutra lingua. Cambiar eso non é nada fácil. En cada persoa. Hai persoas que chegan a facelo con naturalidade, pero a outras costalle moito. Co cual, nisto, hai que ser, primeiro, hai que ter unha responsabilidade nisto que nos decide o Concilio, todas estas cousas, pero, ao mesmo tempo, comprender que os procesos humanos son longos, e, sobre todo, aqueles que teñen que ver ca lingua. Eu estou máis preocupado co que vai ser no futuro respecto da lingua na conciencia dos nenos. Ogallá non pase isto, pero hoxe un problema forte da lingua é como os nenos a están interiorizando. Eu lembro que alá no ano 86, en Redondela, o Concello fixera unha campaña para dignificar a lingua, para cambiar eses registros, esa concepción. Elixíramos a 13 grandes personaxes do deporte, da vida social, da vida en todos os aspectos. Había presentadoras de televisión e incluíramos a Monseñor Araúxo. A todos pedíamos unha frase que ele asinaba caligráficamente. E chamou a atención porque Monseñor Araúxo buscou unha frase formidable que convenceu moita xente, que era Deus tamén fala galego. Era unha chamada á reflexión, non? En ese aspecto, este parladoiro que temos hoxe aquí, con unha voz tan autorizada como vostede, non é ni máis ni menos que para ver se seríamos capaces de ir creando un clima que ten que ser, por certo, moi pedagóxico desde o punto de vista da gradualidade e de cambiar certos hábitos, non tanto xa agora na Igrexa, porque o que vou plantear agora non ten nada... A Igrexa ten algo que ver, pero ten algo que ver a vontade persoal familiar. Como saben, andamos neste intento con concellos e parroquias co intento de fomentar a lingua galega nos actos fúnebres, nas esquelas, na liturxia, nas lápidas. Eu vou apuntar dous datos que son moi reveladores de algo que non funciona no país. Unha de cada 1000 lápidas está en castelán. E só un 2% das esquelas publicase en galego. Os antropólogos din que as parroquias estaban divididas en dúas. A parroquia dos vivos e a parroquia dos monteros, que é o Camposanto. Mentras a dos vivos fala mayoritariamente galego, a dos mortos fala castelán. Como interpreta vostede este feito anómalo, porque o é? Pois non é fácil de interpretar, pero é unha realidade. É unha realidade que admite moitas interpretacións. De calquera xeito, hai que recoñecer que iso é un uso libre das persoas que o fan. Por tanto, dos feitos un pode facer xuicios, pero a primeira cousa que hai que facer é admitilos con naturalidade. Esta campaña nosa de cambiar a mentalidade, outro día participaba eu en Laroá, como lle comentei, nun acto que me resultou moi grato, porque había moita máis xente que parroquianos viven ali. Deume aquelo a posibilidade de comprobar que se houvese unha pedagogía social, a xente entendería esta mensaxe. Por que vivir en galego e morrer en castelán? A Igrexa non podería ter unha pastoral para orientar os fregueses na restitución deses valores tradicionais a memoria cultural e lingüística de Galicia? Eu creo que temos moito que facer nese sentido, non? Moito que facer nese sentido. Pero o problema hoxe día é que ese mundo rural no cual todavía teñen lugar fundamentalmente esos actos, por exemplo,
fúnebres, estas cousas, é un mundo rural empobrecido, culturalmente. É un mundo rural que potencialmente hoxe día ten uns recursos pois proxectivamente moi limitados. E isto é unha pregunta, por exemplo, onde está a xuventude hoxe a aportar as cousas, a súa forza de proxección, de traballo, todo iso? Non é nas aldeas. A aldea é un espacio onde un volta para encontrar a súa identidade, pois todo iso que é fundamental na nosa vida, pero hoxe día a aldea está poboada fundamentalmente por xente maior. Sí, a xente das cidades volta sempre á aldea. Isto é algo que non hai noutras culturas. Na galega, a xente vive nas cidades, pero necesita o reencontro ca aldea, ca casa, ca leira. Ata o punto que unha contaba a min fai pouco que un señor que veu por aquí, para Galicia, de outra, bueno, por non sei, de fora, chegou aquí e tiña un grupo grande de amigos, ou un pequeno grupo de amigos, estes voltaban todos os fines de semana á aldea. E non tiña aldea. E rematou por marcharse daqui porque os amigos, nos días de encontrarse con eles, non estaban porque iban á aldea. Non? É a forza telúrica que ten a parroquia, non? É que quen non ten unha aldea inventa ou necesita buscar alguén para... Eu creo que a aldea, eu teño unha persoa moi amiga miña que dice que a infancia é destino. Entón, nas aldeas está a nosa referencia decisiva da vida. A xente vai enterrarse na aldea aínda vivindo na cidade. Eu creo que hai razóns sentimentales, razóns decisivas da vida, e, en certo modo, tamén razóns prácticas, pero, sobre todo, a mí me parece que son fundamentales as emocionales. Eu teño que decir que como bispo visitei pois moitas parroquias, non? E hai uns encontros que todos os bispos temos nas nosas parroquias, non? E neses encontros, así máis de tipo pastoral, sempre pois rematamos rezando pelos nosos difuntos, non? E cando iso se fai nun campo santo noso, é tal a forza que nos une a todos, que eu non encontrei espacios tan cargados, pero sin ninguna dimensión tenebrosa, ni nada, senón con unha serenidade, cunha enorme paz, cunha intensidade afectiva tan fonda, non? Son espacios que teñen algo de... Por eso había que... Dun respira trascendencia. Había que reforzar esa emoción, ese sentimento que se tivo en vida respecto á tradición oral, sempre expresada en galego, para que a xente fose consciente e recordase de por vida os falecidos con lápidas en galego, porque eu creo que sería as lápidas e os Pois eso hai que promocionarlo, claro. Por iso apuntaba que o mellor, non sei, vostede como autoridade eclesiástica poidera orientar aos cregos no sentido de reforzar esa pastoral da identidade, alentar a xente a que fora consciente de que incluso despois... Eu neso son optimista, creo que pouco a pouco vamos camiñando, sí. Sí, eu tamén son optimista. O que ocorre que fan falta é, efectivamente, cantas máis esforzos conxuntados, mellor, non? Eu tamén teño o respecto sempre presente, pois, as encíclicas de algúns papas, como a de Xoán XXIII, aquela Pacem in Terris, que era a defensa das identidades, das minorías, falar da igualdade, da distribución das riquezas. Que pensa hoxe vostede co que está a falarse nos medios de comunicación sobre o sistema financiero galego? Eu, sin meterme nese tema concreto, por razóns obvias, primeiro porque nin son autoridade nese mundo, nin coñezo os temas para poder opinar
con profesionalidade, pero o que sí teño que decir dunha maneira xenérica é que sinto moita mágoa porque este noso país non acaba de arrancar dentro do punto de vista dun proxecto común, consistente. Dentro do punto de vista económico, dentro do punto de vista social, político, eu entendo que a nosa resignación histórica de alguma maneira repítese periódicamente. Eu non quero ser pesimista, porque, dende logo, eu non quixera para nada voltar aos anos meus nenos, por moita que sea a emoción que eu teña hacia esos con calquera. Dende logo, non hai punto de comparación a calidade de vida que hoxe temos dentro do punto de vista material respecto daqueles anos. Por tanto, temos que dar gracias a Deus por este desenrolo que alcanzamos material, que tamén é importante para a nosa vida, non? Pero, dende logo, o que a min unha e outra vez me ven á cabeza é que lle pasa a este noso povo que non acaba de conseguir un proxecto colectivo entusiasmante, consistente, potente, porque eu sou unha persoa que teño unha altísima valoración da capacidade intelectual da nosa xente. A xente pode non haber estudiado carreiras, pero ten unha intelixencia moi aguda. Entón, que nos pasa a nós como povo para que non poidamos xuntarnos nun proxecto común? É algo que lle pasa a nosa agricultura, que unha outra vez volve a caer de novo, a nosa gandeiría, que unha outra vez volve a estar polo chao. Os nosos montes, hai unha cantidade de cousas que dice un bueno, pero isto neste tempo tiña que estar resolto. Tiñamos que ter, pois, un país estruturado dentro do punto de vista de tantas dimensións, acorde cos altísimos niveis de desenrolo que hoxe se alcanzou no mundo material, non? Tamén é certo que estamos vivindo esta crisis global, pero non é o mismo o que está pasando na nosa terra o que pasa en outros lugares que nos levan tantos anos, sobre todo de aprecio á natureza, de aprecio ao medio ambiente. Esta é das cousas, tal vez, que a mí me preocupa máis da nosa terra, non? Tendo unha natureza tan fantástica, maravillosa, penso que é un privilexio absoluto da vida poder vivir nesta terra e que logo despois non poñamos nisto os nosos antepasados eran enormemente cuidadosos. Aquelas cousas que nos facían os nosos maiores de respeto á natureza, de que as cousas poñían de pé un árbore. Isto, pois eu penso que esta sensibilidade, que eu encontro, por exemplo, en povos moito máis modernizados, que parece que estaría máis longe da natureza, que ao revés. Por exemplo, Alemania, que hai Alemania ou Francia ou calquer país que teñen un altísimo nivel de desenrolo, e nós aquí que temos esta maxia de entorno, penso que neste punto... Pero xa non é cuestión de que haxa políticas para... É que nós, cada un de nós, temos que ter unha sensibilidade máis forte. É dicir, o privilexio de poder mirar estas nosas rías, o privilexio de subir aos nosos montes, esas vaguadas, ese é un privilexio absoluto de poder disfrutar desto, non? Claro, a veces un encontrase cousas cando vai polo monte ou dice, que pasa? Que nos pasa? Non sei.
sí, esa sensibilidade polo patrimonio natural é a mesma que a sensibilidade que hai que ter polo patrimonio monumental. Hoxe moitos galegos non coñecen o patrimonio monumental que ten Galicia, que é inmenso, porque está orientados por grandes campañas de información turística que os lanzan a outros horizontes, e o que non aprecia o seu, lóxicamente, acaba por desprecialo, por non ter unha conciencia e unha autoestima necesaria para exercer de galego. Eu preguntolle que valoración nos fai dese acordo que chegou a Igrexa e a Fiscalía Superior de Galicia para a protección do patrimonio religioso. Vamos a ver, eu penso que neste sentido a primeira cousa que hai que facer é valorar o traballo inmenso co longo da historia as comunidades cristianas e, por tanto, a Igrexa Católica fixo ao longo da historia. Eu valoro todas as iniciativas que haxa e que farán falta poñer en marcha para que se conserve, se valore e se protexe o noso patrimonio. Benvidas sexan todas. Agora ben, hai unha cousa para mí moi clara. A mellor protección para o noso patrimonio é que poida haber un uso permanente dele. Por exemplo, nas nosas parroquias, mentres en cada parroquia a igrexa se abra todos os días, haxa unha persoa que acuda a ela, ou moitas persoas acudan a ela todos os días, ese é a gran garantía de conservación. O día que nas nosas parroquias a igrexa se abra unha vez ao mes, ou se abra de cando en vez, ese patrimonio ten unha tremenda dificultade para conservarse. Eu, nese sentido, teño pensado moito sobre iso, porque, además, creo que é unha responsabilidade de todos nós, pero especialmente tamén das persoas que temos na Igrexa pois unha responsabilidade. Eu creo que de cara para o futuro o noso patrimonio non se pode conservar sin a colaboración íntima e fonda dos nosos fieis. En iso hai que conciencialos, porque o patrimonio é de todos. E solamente se poderá conservar cando todos poñamos o esforzo común para facelo. En este sentido, eu quero sinceramente facer un acto de fondísima gratitude aos nosos maiores. Porque en circunstancias económicas dificilísimas, porque en situacións de pobreza, como aqueles viviron, legarnos o que nos legaron, ca preocupación con que eles permanentemente se dedicaron a esa conservación, iso é o que nós temos que hoxe valorar, e recordar, e agradecer, e, por suposto, continuar. Eu penso que hai que ter moi claro unha cousa. O patrimonio non somente se conserva con cartos. O patrimonio necesita, evidentemente, un investimento forte para mantelo. Pero o patrimonio consérvase, sobre todo, dendo cariño, a dedicación e a preocupación diaria por ele. Esa eu creo que é a tarefa fundamental de crear no país unha conciencia na cidadanía de que o país somos todos e de que Galicia será moito maior do que é se todos asumen o feito de pertenceren a un país con a terra, con a cultura. Logo, despois, hai tamén unha cousa que xa eu fago porque esa reflexión teño feita moitas veces, e digo con toda espontaneidade e naturalidade porque é algo que teño pensado moito. É dicir, esta nosa historia é unha historia católica.
que nesto, pois, hai xente que quere empezar de novo a historia. Evidentemente, cada un pode empezar as historias que queira e todo o mundo está aberto a historia para facela. Ahora, a nosa historia hai que coñecela e respetala. Por exemplo, unha historia onde os monumentos decisivos son igrexas, donde os ámbitos de respecto decisivo son cementerios. É dicir, é unha cultura que está íntima, fondamente unida a un respeto á trascendencia da persoa. E iso é unha cuestión que, sexa cada un, teña cada un a creenza que teña, temos que respetalo como algo que forma parte da íntima esencia do noso povo. E iso non quita a liberdade que temos que ter todos, nin o respeto á diversidade. Pero penso que hai un coñecemento da historia, un respeto da historia e unha valoración da historia. En este sentido, eu sinto así e digo como o sinto. Eu quería facerlle unha derradeira pregunta. Este ano remata o ano dedicado a exaltar a obra e a figura de Cunqueiro. E a Xunta de Galicia acaba de proclamar o ano que ven ano dedicado ao poeta Celso Emilio Ferreiro. A Igrexa en Galicia non podería emular a Xunta e recuperar figuras que as ten, como o arcebispo Lago González, dedicado un ano enteiro a él, outro ano a Coengo López Ferreiro e así sucesivamente. Pois evidentemente, eu creo que unha das cousas que temos que facer é recuperar estes grandes persoeiros que formaron parte esencial da nosa tradición e que son, sin dúbida ninguna, os grandes referentes da nosa historia. Vostede mencionou a dous, pero hai moitos máis. Hai moitos máis. En ese senso, penso que hoxe, máis que nunca, necesitamos destas referencias históricas que siguen sendo sorprendentes na súa creatividade. Pois agradecemos este parladoiro tan ameno co señor Bispo, don Luís Quinteiro. Haberá máis dunha vez, dunha ocasión, para que poidamos volver a falar. Para min foi un placer, Moitas gracias.